Ola, chámome Ariana. E eu chamome Josefina. Hoxe vamos facer un líquido no newtoniano. Os materiais son a auga Maisena? e un bol ou unha culler. Nosotras preferimos facelo coas mans. Collemos un bol Poñemos a maisena e removemos. a moraleja. Si lle damos forza, crea unha forza que fai que este dura. E se metemos a man suave, o líquido volvese brando. Primeiro tenemos que meter un pouco de maicena e logo a auga. Ahora temos que remover para que faese o líquido. Poñemos un poquito máis da agua. E un pouco máis de maicena. Temos que remover ben para que o líquido se faga ben e non queden Brumas. Collemos un pouco e o apretamos, está duro, pero logo volvese brando.